Maruxa e Coralia non están só na Alameda. Están nas homenaxes que se lles fan cada ano, nos espazos que levan o seu nome e na arte que as representa. Estas son algunhas das persoas e iniciativas que hoxe gardan a súa memoria. Sería un evento de, naquela altura era homenaxe ás Marías, como unha maneira de recoñecer o papel como veciñas da cidade que foron represaliadas, non? A Academia das Marías naceu fai 4 anos e actualmente, digamos que o noso centro de negocio son as clases de reforzo escolar para todas as etapas educativas, pero maiores é un espazo cultural. É inexplicable a existencia das Marías sin a chegada ao bairro do centro social a Xunta de Guiche.